As obras de rehabilitación do edificio do Casino de Noia entran na recta final tras rematarse as actuacións máis destacadas. O edificio xa recobrou o mellor aspecto. As obras do Casino de Noia entran na recta final. Segundo manifestou o alcalde Santiago Freire, nos vindeiros meses poderá poñer o edificio á disposición dos usuarios. O edificio acollerá, entre outras cousas, un centro cultural con oferta ampla de actividades para os veciños de toda a comarca. Tamén disporá dunha aula de informática. E neste momento estánse cos últimos traballos da rehabilitación do edificio do casino. Esperamos ao longo dos próximos meses poñelo a disposición dos, dos usuarios. E hai, que, hai que decir que as actuacións de rehabilitación están eh, collendo un aspecto eh, moi acolledor, un aspecto que, que demostra claramente a importancia que ten ese edificio. Eh, as características desa rehabilitación van a posibilitar un, un centro cultural eh, con recuperación do, do patrimonio dentro do casco histórico nunha zona moi próxima a Alameda que vai a dar eh, unha oferta de actividades amplia vinculada tanto á oficina de información turística para os cinco concellos da Ría de Muros Noia como eh, tamén para salas de exposicións eh, salas de conferencias e tamén eh, no relativo á instalación de, de un aula informática que permita aos usuarios eh, deses equipos pois, pues, facer uso nunhas, nunhas condicións axeitadas. Nas últimas semanas realizouse a recuperación de elementos de gran valor patrimonial, como o antigo pasamanos. A recuperación deste emblemático edificio permitirá a Noia ter unha oficina de información turística acorde ao centro histórico nun dos edificios máis emblemáticos do Concello. Non en van, o edificio do Casino de Noia foi construído no ano 1928 polo mestre canteiro Pepe da Agulla no que levamos visto eh, destas actuacións que se están eh, completando nestas últimas semanas, pois supón unha recuperación de elementos eh, con un valor eh, estructural e con un valor arquitectónico importante, a recuperación do propio pasamano no seu estado orixinal e de moitos dos elementos e das vidrieiras que formaban parte dese edificio, estamos seguros que van a ser do agrado de, dos visitantes e dos usuarios e supón un elemento de recuperación patrimonial importante para a nosa vila. As obras contaron cun orzamento de preto de 900.000 euros. Son financiadas polo Concello, os GALP e a Xunta de Galicia.